Deportistas de toda Galicia daránse cita o día 25 de xuño en Porto do Son para participar no primeiro torneo de promesas Vila do Son. O Concello decidiu apostar por este deporte ante o crecente número de deportistas federados no municipio. E creemos que é un dos deportes que máis alegrías está dando o Concello. De feito, así se demostrou nas becas deportivas a deportistas individuais que reparte o Concello, que das 8 solicitudes que hubo, 7 perteneceron ou foron para taekwondo. A verdade é que nos está dando moitos éxitos, hai unha chea de deportistas federados aquí no Concello. O campeonato desenvolverase en xornada de mañá e tarde. Pola mañá competirán infantís e precadetes e pola tarde cadetes e xuvenís. O feito de facelo durante toda a xornada contribuirá a atraer máis visitantes que mesmo optarán a pernotar na vila, polo que o evento suporá tamén un factor de dinamización turística para o Son. O realizar o campeonato nun concello sí que conleva moitos beneficios para o Concello, sobre todo a nivel de que se dá a coñecer. Eu creo que Porto do Son, eu vivo preto de aquí, Porto do Son é un sitio moi bonito, hai que poñelo no mapa, que a xente coñeza onde está Porto do Son, a toda a oferta que ten, non solamente de praias, senón de gastronomía e a paisaxe. O prazo para anotarse xa está aberto, polo que os clubs xa poden inscribir os seus deportistas a través da Federación Galega de Taekwondo. E a diferencia con moitos campeonatos que hai en Galicia, ranqueables, que hai un circuito ranqueable en Galicia, de moitos eventos, é un dos poucos que é gratuito, non? Que se fai de maneira compaxinada ou con colaboración do Concello e da Federación. En todo momento pensamos que para que todo o mundo poda participar de deporte base se poida facer de maneira gratuita. Entonces, por eso creemos que vai haber moita afluencia, porque os nenos van a poder disfrutar de maneira gratuita, e aqueles deportistas que, digamos, xa estean na selección ou xa estean moi arriba, pois teñen, pois, digamos, non poden participar neste evento porque é para rapaces e rapazas que estean empezando e que irán probar o mundo da competición, que creemos que é algo moi educativo para todos os deportistas. O torneo organizado polo Club Natural Sport conta co apoio da Xunta e da Deputación da Coruña, así como da Federación Galega de Taekwondo na súa aposta por promover o deporte dende a base.